A tramitación do novo polígono de Ribeira que se construirá na contorna da Fontenla e Pedras Vermellas, na parroquia de Palmeira, salva outro pequeno atranco, despois de que o Tribunal de Contratación Pública de Galicia desestimara o recurso presentado pola Asociación Empresarial Galega de Arqueoloxía. Segundo o alcalde Manuel Ruiz, o proceso de execución do parque empresarial segue adiante, polo que confían que ao longo deste mes poida ser aprobado pola Xunta. No próximo Consello da Xunta xa vai de forma definitiva o que é o visto bo para ese polígono industrial, co cual só faltaría o que é a firma da conselleira, co cual eu espero que dentro deste mes pois xa por fin este aprobado ese cambio, pero volvo a repetir, independientemente desos pasos que estamos dando, xa son para adiantar tempos, como é a redacción do proxecto de urbanización, pero si é verdad que o cambio tamén urbanístico en algunha zona como Couso imposibilita dar licencias a algunha empresa que tamén foi declarada de interés pola Xunta, como é González Montes. Polo tanto, para nós é unha prioridade absoluta o poder ter ese cambio efectivo validado xa polos acordos da conselleira.